Tras un balance muy positivo de la primera edición, la Asociación de Adegueiros da Ribeira Sacra Ourensa presentaba hoy su segunda mostra. Reivindican la calidad de sus vinos y reclaman una mayor atención por parte de la Administración. A mostra é un escaparate moi importante non só para os viños, senón tamén serve para exhibir outros moitos encantos que ten a Ribeira Sacra. A maiores, para os que traballamos a diario na viticultura de alta montaña, o esforzo humano que hai que facer moitas veces, que duda cabe que esta mostra serve tamén para honrar ese viño que tanto traballo nos dá e que é un compañeiro moi importante, que tradicionalmente foi así sempre durante séculos. Sábado y domingo, Castro Caldelas acogerá este certamen, en el que además de probar los vinos de la denominación de origen, el programa ofrece diferentes alternativas, como las catas dirigidas. Os viños que se van a catar e que se van a presentar na mostra son godellos, mencías, e despois tamén se van a presentar por as adegas que xa os están a facer viños de mencía que foron pasados por barrica. Son viños de outras añadas e que creemos que é moi importante leválos, xa que internacionalmente estánse acadando grandes éxitos con ese tipo de viño.